A Sanidade Galega quere abrir os puntos de atención continuada, os chamados PAC, os sábados pola mañá. Agora xa o fan algúns con médicos voluntarios, pero a idea é cambiar a lei para que presten servizo todos. A iniciativa chega despois do acordo que acadaron cos médicos para desconvocar a folga en atención primaria. Os centros de saúde de Galicia teñen estes días traballo por diante para poder volver á normalidade. As listas de agarda na sanidade protagonizaron a tirapuxa entre Alfonso Rueda e José Ramón Gómez Besteiro no Parlamento galego. Como vai a tomar medidas para solventar os problemas de acceso á sanidade pública que hoxe viven, en realidade, todos os galegos e galegas do noso país. Claro que hai que mellorar as cifras de listas de espera, pero estamos, afortunadamente, moi por enriba para ben da media nacional. E xa non nos comparamos coas comunidades socialistas. E Galicia reforza o calendario vacinal da meninxite. Os nenos de 12 anos van recibir unha nova dose para aumentar a súa protección. A Sanidade Galega quere evitar riscos despois dese gromo que ten en suspense o sueste de Inglaterra. En Extremadura, PP e Vox anuncian un pacto para gobernar a comunidade. Os detalles coñeceránse esta mesma tarde, pero xa se sabe que inclúen rebaixas de impostos. Atenderemos esa muller de 72 anos que está ingresada no hospital en estado grave por mor dun ataque dunha manda de cans en Tomiño. A vítima quedou semi-inconsciente por mor das trabadas de máis de 10 cans e as consecuencias non foron peores porque un veciño conseguiu apartar os animais. Tamén miraremos presas chuvias torrenciais que levan unha semana azoutando as Canarias e que deixan momentos angustiosos. Por exemplo, os turistas sobre un tellado, o tellado dun autobús pedindo socorro, os desprendementos e as inundacións de casas e de estradas. Hoxe empeza a perder intensidade unha borrasca que xa se considera histórica. Histórica é tamén a ponte internacional que une Tui con Valencia e que hoxe cumpre 140 anos. Un fito tecnolóxico que naceu para conectar as dúas beiras do Miño e que se acabou convertendo en todo un símbolo de irmandade de Galicia e Portugal. Neste telexornal Mediodía veremos como a ponte favoreceu o intercambio económico e tamén de veciñanza a través da raia. E nos deportes hoxe estaremos con Claudio Giraldez. Falamos co adestrador do Celta durante o parón de seleccións. O éxito en Europa, a marcha na Liga e iso de poñer balaídos a reventar unha semana detrás doutra serán algúns dos temas sobre a mesa. No tempo, temos ventos do norte e ademais unha fronte desfeita que nos amosan hoxe a outra cara da primavera. As nubes seguen predominando no norte, no sur sí que se poden abrir claros. O que xa se nota é a baixada das temperaturas. Os nenos galegos de 12 anos van recibir unha dose de reforzo da vacina contra o meningococo B, a bacteria que causa infeccións como a meninxite. A Sanidade Galega aumenta a protección ante os gromos que desta enfermidade infecciosa se están a producir noutras partes do mundo, como no sur de Inglaterra. Imos introducir unha nova vacina frente ao meningococo B que se vai administrar a todos os nenos e nenas galegas cando teñan 12 anos. E os nenos e nenas galegas cunha sanidade pública de calidade serán os mellor protegidos do mundo. E os puntos de atención continuada van poder funcionar os sábados pola mañá. Sanidade última a normativa para que se poida facer, Demetrio. Sí, ata agora esas urxencias extrahospitalarias dos PAC funcionan os sábados a partir das 3 da tarde. Con esta modificación o que vai permitir é que os sábados estén activos as 24 horas desa xornada dos sábados. Son os servicios que veñen atendendo de xeito voluntario os médicos do propio centro de saúde, así que con esta modificación, con esta ampliación de horarios das 24 horas dos sábados, vai supoñer que se creen novos postos e ao mesmo tempo un programa, se activará un programa de voluntariedade incentivado. Unha modificación desta norma que terá que aprobarse agora polo Consello da Xunta. Haberá novas prazas para médicos nos puntos de atención continuada para poder prestar servizo tamén os sábados. Tendo en conta que temos unha falta de facultativos,
coa negociación dun programa de voluntariedade incentivado para a realización desas gardas. Na base desta medida está a reforma de atención primaria que está levando a cabo a Consellería de Sanidade, a que xa se sumaron a maior parte das organizacións sindicais. A última, o sindicato Mega. Os centros de atención primaria recuperan a súa actividade asistencial tras dos últimos paros. Yo tenía una cita y nada, vine, me atendieron, me dieron la información. Empezar, un poquito a trabajar sobre esas listas de moras que se crearon durante la huelga. O compromiso é reducir a axenda diaria a 30 pacientes por médico antes de finais de xuño e habilitar un sistema de atención á sobredemanda. Son un marco xeral de funcionamiento e de reforma da maneira de traballar de atención primaria, pois non ten sentido. O sea, con esa medida exclusivamente non ganas nada, ganas con a reforma total. A realidade é que as consultas de atención primaria estaban sobrecargadas e o primer punto que están sobrecargadas é descargarlas. Dende a Xunta de Galicia piden que se traslade o diálogo cos sindicatos médicos ao Ministerio de Sanidade. As protestas polo Estatuto Marco levan suspendidas máis de 170.000 consultas en Galicia. Esa recuperación da actividade nos centros sanitarios non é total porque continúa outra folga dos médicos contra o Ministerio. Recordábao Alfonso Rueda no Parlamento ante as críticas do voceiro socialista polas esperas na atención primaria. Xesús. Si, Alfonso Rueda explicou as dúas formas que hai de xestionar a sanidade pública. Unha dixo buscar solucións, a outra buscar culpables. Da primeira, e ben representante asegura a Xunta de Galicia, que conseguiu negociar cos sindicatos e remataronte coa folga que mantiñan contra os Sergas. Pola contra, dico Ministerio de Sanidade recordou que leva 2 meses sen falar cos sindicatos médicos. O voceiro socialista, pola súa parte, cree que as listas de espera en atención primaria non se deben ás folgas dos médicos. Para Gómez Besteiro, as listas de espera en primaria teñen que ver cunha mala xestión dos recursos e non coas folgas dos profesionais. O digo para evitar xa as justificacións de a culpa é de Pedro Sánchez, 2, a culpa é da folga sanitaria. A folga contra os Sergas rematou onte logo de varias negociacións, pero a Xunta de Alfonso Rueda non pode facer nada ante a folga de médicos en toda España contra o Ministerio de Sanidade. Señor Besteiro, di que ven aquí a defender os pacientes. Sí, pois se quere defendelos, dígalle a ministra que os médicos galegos de toda España non pon esa cara. Os médicos galegos e os de toda España están en folga contra un acordo do Ministerio e a ministra non os quere nin recibir. Na sesión de control, a voceira nacionalista acusou a Xunta de pasividade ante a alza de prezos provocada pola guerra en Oriente Medio. Vostede segue aquí cruzado de brazos e botando balóns fora, que supoño que é o que virá facer unha vez máis a esta sesión de control. Rueda respondeu cunha medida que aprobará o próximo luns 150 millóns de euros para os sectores máis afectados pola guerra. Levaremos un plan de máis de 150 millóns de euros para atender os sectores, especialmente os sectores industriais que crean emprego, que peor están pasando para sumalo ese escudo social que pagan os galegos. Eses 150 millóns de euros irán destinados ás empresas que traballan en Oriente Medio, o sector primario e a resolver con máis rapidez as axudas de inclusión social. E a comparecencia de Pedro Sánchez para dar conta das medidas anticrise no Congreso converteuse nunha auténtica alegación o non á guerra, recuperando ademais incluso a figura de José María Aznar. María Cheda. Si de arriba, Pedro Sánchez defendeu o seu eslogan ese non á guerra, pero para iso botou a vista atrás ata 23 anos para cargar contra Aznar, contra o Partido Popular, que dixo que é un partido que está sempre ao lado dos conflitos bélicos. Núñez Feijóo foi claro na súa resposta, non á guerra e non a vostede, non a Pedro Sánchez. Acusou o presidente do goberno de confrontar a todos os españois, de non presentar os presupostos amparándose nunha guerra que comezou hai 26 días e de estar do lado dos terroristas. Hoxe o obxecto era precisamente unha comparecencia para explicar estas medidas, pero pouco ou nada máis sabemos. O que sí, volven a insistir todos os grupos parlamentarios, son medidas insuficientes. No a la guerra. Sánchez recupera o eslogan contra a guerra de Irak de 2003, aínda que o escenario agora en Irán é diferente. Nun mes de conflito, as empresas españolas perderon 100.000 millóns de euros. Estamos en algo mucho peor. Esto es un desastre absoluto. O líder do PP adapta o lema. No a la guerra y no a usted. Choque no Congreso, Sánchez acusa a oposición de calar ante a guerra. Es un acto de cobardía y de complicidad. E Feijóo retruca. La propaganda iraní estampa tu cara en misiles de guerra.
¿No sabe usted poner a Huelva en el mapa, pero sí sabe dónde están las armas nucleares en Irán? Usted no es capaz de reabrir la línea Málaga-Madrid del AVE, pero usted sabe cómo hay que reabrir el estrecho de Hormuz. Discrepan tamén no decreto de axudas que se vota este xoves. Non é suficiente. Tamén Junts cree que non é suficiente, pero inda así, se non hai sorpresa, votarán a favor e o decreto sairá adiante. Si ameazan con tombar o outro de vivenda, e Esquerra pregúntase. ¿Alguna de sus señorías de Junts tiene una empresa inmobiliaria? No. Sí, sí. E tamén Sumar arremete contra a postura de Junts. O Banco Central Europeo vai subir os tipos de xuros se a inflación se afasta do obxectivo do 2%, como todo indica. A presidenta Christine Lagarde asegurou que a zona euro se atopa nun momento de profunda incerteza pola guerra. Advirte desa posible suba dos tipos de xuro se a inflación se afasta dunha forma significativa e, iso sí, persistente do seu obxectivo. Cando o conflito de Irán acada o día 26, as negociacións entre os Estados Unidos e o réxime de Teherán parecen máis próximas. Donald Trump avanzou un plan con 15 puntos para tentar un acordo e, aínda que nun primeiro momento Irán negou calquera contacto, despois sí que recoñeceu que Pakistán lle trasladara unha proposta dos Estados Unidos para poder poñer fin ao conflito bélico. O certo é que esta guerra está levando a Europa a acelerar o seu plan de defensa. Hoxe presentaban un programa co que se busca mellorar a resposta militar nos próximos 3 anos. María. Sí, o nome deste novo programa que presentou hoxe a Comisión Europea xa desvela as súas intencións, chámase Agile, que en inglés quere dicir áxil, e o que pretende eliminar barreiras e implicar as pequenas e medianas empresas na seguridade europea. Conta con 115 millóns de euros para implicar, para, sobre todo, promocionar tecnoloxías como a inteligencia artificial, os drones ou a computación cuántica, e podería estar operativo no 2027. O obxectivo é reducir ao máximo os prazos entre a investigación e a súa aplicación real no campo de batalla. Así as axudas poderánse resolver en apenas 4 meses. Bruxelas quere así adaptarse a unha nova realidade de guerra onde a velocidade tecnolóxica marca a diferenza e os sistemas quedan obsoletos en pouco tempo. En Extremadura hai acordo entre o Partido Popular e Vox para investir a María Guardiola presidenta. As dúas formacións manteñen unha reunión dende a 1 deste mediodía e prevén anunciar ás 4 da tarde os detalles do pacto de goberno de coalición. Desta forma, o segundo intento, María Guardiola obtería o apoio para a investidura como presidenta de Extremadura. Medio milleiro de fogares da Mariña xa pagan un 80% menos na factura da luz por estar en preto do Parque Eólico Mondigo, primeiro que xestiona a empresa semipública Recursos de Galicia. Trátase de que a explotación do parque deixe un retorno directo na zona. Óscar. Sí, unha iniciativa que espera axudar a preto de 500 familias que viven na contorna do parque e convertirse así nun exemplo do novo modelo eólico de Galicia. Os 11 aeroxeradores do parque levan producindo enerxía xa dende finais do ano pasado, convertíndose así no primeiro activo de xeración de enerxía renovable da empresa Recursos de Galicia. En 80% de desconto na parte do consumo da factura, que ademais de axudar as familias, busca tamén nunha segunda fase axudar a que se instalen novas empresas na zona que tamén van beneficiarse destas boas condicións. Son 56 os núcleos de población beneficiados pola medida, situados en Ribadeo, Trabada e Barreiros. O parque, que leva xa xerando enerxía dende finais do ano 2025, convírtese nunha referencia dentro do panorama eólico da comunidade. Primeiro é que haxa descontos directos á veciñanza dos parques. O segundo piar, que é moi importante, que haxa prezos competitivos para a industria en Galicia, abrir a propiedade dos parques aos concellos nos que están asentados. Para poder solicitar a anexión ao proxecto, os veciños terán que cubrir o formulario na páxina web do parque. Para aqueles que non están familiarizados cas novas tecnoloxías, os concellos porán a súa disposición persoal especializado. A partir do lunes vai ter unha persoa do Concello e outra de Recursos de Galicia informando e colaborando. Que nadie se preocupe, que a información vai chegar, que vamos a estar directamente pegados ao veciño. Os veciños, pola súa parte, esperan que esta medida reflicta na factura de cada mes. Eso sí, prefiren esperar a que chegue a primeira para saber se o desconto será significativo. Sí, veño pagando sobre 200 pico de euros ao mes.
Entonces, supoño que vai me influir bastante. Canto gasto? Pois de entre 400 e 500 euros. Esta é a primeira inversión en activos de xeración de enerxía renovable da empresa Recursos de Galicia. Iso sí, espérase que non sexa a última. E o xuíz Luís Villares, ex-líder de En Marea, non vai xulgar xa os recursos contra os parques eólicos no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A presidenta dese órgano entende que o seu pasado político compromete a súa imaxe de imparcialidade. Tanto a patronal como os sindicatos cuestionaron estes anos sentenzas nas que participou Villares e que paralizaron proxectos en marcha. A organización Xuíces para a Democracia, sen embargo, critica o traslado forzoso do xuíz a outra sección diferente. Así estaban hoxe as paradas de taxi na Coruña, usuarios agardando por un coche que non chegaba ou que tardaba en chegar. Moitos deses cidadáns non sabían que hoxe os taxistas coruñeses estaban en folga. Protestan pola proliferación dos VTC, os coches de alugueiro con condutor. Uns 350 taxis concentráronse a primeira hora preto do Obelisco Millennium para iniciar unha marcha pola cidade. Eles falan de abandono por parte do Concello ante o que consideran competencia desleal, Nuria. Sí, circular esta mañá, Marta, polas principais arterias da cidade da Coruña non está sendo tarefa doada, e a razón atopámola aquí, xa están vendo centos de taxis que marcharon polo centro da cidade en protesta polo que consideran competencia desleal dos VTC. Mañá complicada para os conductores, pero tamén para os usuarios de taxi que hoxe se amoreaban nas paradas á espera dun taxi para poder ir ao médico, ao traballo ou á clase, á espera dun taxi que hoxe non chegou. No lo sabía. Pues voy a tener que irme a coger un bus. No sabía nada, no. Non foron as únicas que quedaron plantadas na parada. Esperando taxi. Sí, creo que hay huelga. Bueno, lo escuché ahora, no lo sabía, la verdad. ¿Tes alternativa? ¿Tes plan B? Ir andando. Pero bueno, tarda un poco. Pone servicios mínimos en los coches, están en huelga. Y eso, seguramente por los otros de los coches estos interurbanos que hacen sus cosas así y tal. Un trastorno para os usuarios do servizo. Eu teño que estar no hospital ás 12 da mañán, deben de ser xa. O se todos temos prisa, queríamos un taxi aquí diante ahora mismo. Tomar fotos, conocer y agarrar otro taxi y a regresarnos al crucero, pero pues no hay, entonces pues nos tocará caminar. 2 horas en taxi na cidade e un gran caos de tráfico durante a manifestación en que os vehículos colapsaron o centro da cidade, unha nova xornada de protesta do sector que denuncia o intrusismo dos VTC. Sea igual a lei para todos, se cumpla a legalidade e se estas autorizacións están para prestar servicios interurbanos que non fagan os servicios urbanos hasta que haxa unha ordenanza específica para elas. Vemos que se poñen ao noso lado nas paradas, a xente chega, suben, vemos que non está solicitado esa VTC. Están pensando en máis xornadas de folga e non desbotan a acudir á xustiza coas súas reivindicacións. E fíxense, os coches máis vellos de toda España están en Ourense. Se o parque móvil do conxunto de España está embellecido con 14 anos de media, na provincia de Ourense a antigüidade supera os 18 anos. E falando de coches, moitos estánse preparando para facer desplazamentos nos próximos días por Semana Santa. Un estudo dinos que non sempre cumprimos coas normas de seguridade. Laura. Entre as preocupacións dos galegos que acostuman viaxar na Semana Santa, cabe salientar o estado das estradas, así o apuntan o 91% dos condutores. O seguinte é a inestabilidade meteorolóxica polo seu impacto na visibilidade e na adherencia dos coches e, por último, o estado do propio vehículo, que preocupa aquí a case 1 de cada 2 condutores. E malia que en Galicia estamos algo máis concienciados que no resto de España, aínda un 7% dos condutores galegos recoñece non ter mercado a baliza V16 para a sinalización dun posible accidente. A Semana Santa é un dos períodos con máis intensidade de tráfico nas estradas españolas. De feito, preto dun 30% dos condutores galegos consideran a época máis perigosa do ano para conducir. Cando hai máis tráfico tamén vas máis despacio, porque hai moito tráfico, pero sí, bueno, hai que estar máis pendiente de máis coches. Alerta sempre hai que ir.
Pendentes porque nos últimos 10 anos rexistráronse en España 24.000 accidentes de tráfico en Semana Santa, o 17% en Galicia, con fallecidos y hospitalizados. El momento más crítico es el fin de semana de la operación salida y concretamente el domingo anterior, que es el que acumula una mayor proporción de fallecidos. Outro dato que apunta o informe é que persisten as imprudencias ao volante nestas datas. O 12% dos condutores galegos recoñece beber alcohol e máis da metade sobrepasan algún momento os límites de velocidade. Por iso, din, hai que ter en conta distintas variables ao saír á estrada. Un tema importante é a velocidade, respetar as normas de tráfico e despois, claro, as condicións meteorológicas serían o máis importante. 6 de cada 10 vehículos implicados nos accidentes son turismos e máis do 60% dos sinistros acontecen en estradas convencionais. Por iso, compre extremar a seguridade. O 7% dos condutores recoñece non ter aínda a baliza V16. E creo que ainda non lle puxen as pilas. Creo que ainda non nos saquei da caixa. Supoño que virá aí todo. O tramo da estrada con máis sinistros con vítimas en Galicia na Semana Santa durante os últimos 10 anos é a PO 308, que une Pontevedra co Grove, con 8 accidentes. E a plataforma en defensa do tren concentrouse en Ourense para reclamar máis paradas na estación da Gudiña. Levanse en elas dende xuño do ano pasado. Eles creen que é insuficiente a única parada diaria que anunciou Renfe a partir do 20 de maio. Queren poder ir e volver de Madrid no mesmo día dende ese punto. A protesta diante da subdelegación en Ourense acudiron representantes de todos os partidos políticos, especialmente alcaldes das comarcas afectadas, Limia, Monterrey e Valdeorras. O Porto de Vigo colle pulso, convértese en líder nacional en movimento de vehículos. Sobrepasa a outro moi grande, o de Barcelona. Mar. Si dende esta terminal de Bouzas que ven as miñas costas, por exemplo, móvense a meirande parte deses coches procedentes de Stellantis, foron no mes de febreiro 56.550 unidades, o que significa que sobrepasa a Barcelona en máis de 6.000 vehículos. As previsións coas que traballaba a Autoridade Portuaria a finais do ano van cumplíndose e consolidan ese primeiro posto nacional por primeira vez en 2 anos. Agora o Porto traballa co obxectivo de conseguir manter ese liderado acumulado durante todo o exercicio. Ademais, destacan na Autoridade Portuaria no clima de incerteza económica global e malia as condicións climatolóxicas adversas que tivemos no inicio de 2026. Galicia aspira tamén a tomar a dianteira na aplicación das novas tecnoloxías en todos os eidos, dende sanidade ata a prevención de incendios ou inundacións. Alfonso Rueda explicoulle a aposta da Xunta pola Intelixencia Artificial ou os ordenadores cuánticos ao presidente de IBM en España. A multinacional celebrou na Coruña o seu centenario en España. A Galicia chegou no ano 1954. A días de Semana Santa, as axencias de viaxes teñen a maioría das prazas pechadas. Nesta campaña parece que os voos a destinos europeos gañan forza e perden interés, por exemplo, as Canarias polo prezo. Fréanse as reservas tamén, lóxicamente, a zonas de Oriente Próximo. Mercedes. Berlín, París, Istambul ou Estrasburgo son algúns dos destinos preferidos polos viaxeiros galegos esta Semana Santa. Tamén Marrocos ou as Illas Canarias, que maile a suba de prezos segue sendo un dos favoritos. Son os voos charter os que manteñen a oferta turística pola reducción de conexións aéreas nos aeroportos galegos. A maioría dos viaxeiros xa reservaron con moita antelación a finais do ano pasado estas viaxes para así conseguir os mellores prezos. As cidades europeas están a gañar pulso como destinos turísticos preferidos para a Semana Santa, unha temporada en que gusta cambiar de aires para afrontar o que queda para o verán. Que haxa voos directos desde os nosos aeroportos favorecen moitas das veces as preferencias. Tamén as viaxes organizadas en charter teñen os seus adeptos. Charter é o que máis está funcionando, é o que está salvando a campaña tanto agora como de verán. O conflicto en Oriente Próximo e o medo á guerra fai que esta zona perda forza como destino e que se estean anulando reservas. Tamén perde algo de interese Canarias. A tendencia vai a baixa. Que os prezos estaban bastante disparados e habendo outras alternativas, pois bueno, tamén nos decidimos a probar cousas novas. O certo é que a estas alturas a maioría das viaxes están pechadas. Vamos a Palma de Mallorca porque vamos a facer un triatlón ali. Me gusta Portugal, mucho. E pues sí, normalmente Portugal. Gustanos moitísimo viaxar, sí. Na medida do posible, viaxamos sempre.
A demanda concéntrase en destinos europeos, escapadas curtas con paquetes pechados en voos charter e saindo preferentemente dos aeroportos máis próximos. Foi unha estampa clásica no pasado e agora é un símbolo dos novos tempos. A primeira ponte internacional de Tui fai hoxe 140 anos unindo cada día e cada vez máis xentes de Galicia e de Portugal. Foi a primeira ponte en unir Galicia e Portugal sobre o río Miño e celebra este aniversario máis sólida ca nunca. O viaduto converteuse nunha conexión cotiá para centos de persoas dos dous países. Demostra, Carlos, que se poden borrar as fronteiras. Pouco máis que estas pegadas lembran que aquí había unha fronteira. Durante anos, durante séculos, o río Miño separou dúas terras. Agora esta ponte é unha ponte de unión entre dous povos, por aquí. Cada día pasan dúcias de persoas que van a Galicia ou a Portugal a facer compras, a piscina ou a tomar un café ou un pingo, depende de en que lado che guste máis. Este foi o día da inauguración e así segue brillando hoxe. 140 anos despois, pola ponte internacional de Tui pasan peóns, coches, trens e agora tamén moitos peregrinos. Yo vengo a andar muchas veces, me tomo el cafetito, hoy es feria. Eu vou de un lado a outro basicamente para ir a feira, para dar unha volta por aquí. E pasamos a mañán, de paso que vimos, pasamos a mañán, saludamos. Somos veciños e hermanos. Eu moro en España, mas traballo aquí en Portugal. Y pues la verdad que acostumbro a pasarlo casi que todos los días. Tengo la casa aquí en Valencia también y hago el trayecto todos los días. Porque dende 2012 a ponte é unha rúa máis na eurocidade Tui-Valenza, unha proba de como pode cambiar a historia. Se chegas a imaginar como sería a vida sen ponte? Pois a verdad que ahora mismo un pouco difícil, pero a ver, se non a tuvésemos, claro que te adaptarías, pero ahora que estamos adaptados e cortalo así de repente, costaría bastante, Os alcaldes de Tui e de Valenza eloxaron a ponte cuns discursos. Nos pedímoslles que os resumisen nunha palabra. Urdasáns. Solidaridade. As pombas serán as últimas convidadas, están amestradas, volverán a casa, sesa nun lado ou no outro. E volvemos botar a vista atrás, tal día como o doxe, en 1996, o Comité Veterinario da Unión Europea prohibía as exportacións de vacún británico pola enfermidade das vacas tolas. Unha das peores crises sanitarias que sufriu Europa chegou a España no 2000, pero no 1986 xa se detectara o primeiro caso no Reino Unido. A encefalopatía esponxeiforme bovina facía enfermar as vacas por unha proteína infecciosa. Aquellas personas que se les ocurrió cambiar los procesos de transformación de los restos de matadero en harinas de carne y hueso no pudieron imaginar lo que iba a pasar. O director do laboratorio de referencia lembraba que foi unha mala partida de penso a que provocou grandes perdas para o sector gandeiro obrigado a sacrificar a milleiros de vacas. Un animal sabes exactamente que ten esa enfermidade cando morre e lle faz a necrosia. Pero tamén supuxo un salto cualitativo nos controis sanitarios. Realmente ha sido el verdadero revulsivo para la reflexión y la puesta en marcha de nuevos sistemas, nuevos controles para garantizar la seguridad alimentaria. No 2002 comezou a estabilizarse a crise no noso país despois de mellorar a legislación vixente. Os narcos non deixan de sorprender cos métodos para tratar de coar a droga. O alixo de máis de 68 toneladas de cocaína e cetamina que incautaron en Chile viña impregnado en materiais de construción e caucho procedentes de Bolivia. O xuízo polo crime de Salceda de Caselas chega a súa fin. Na última xornada escoitamos as conclusións da defensa e tamén das acusacións. E agora é o turno do xurado popular, Andrea. Sí, efectivamente, a partir de mañá xoves o xurado popular comezará a deliberar e os familiares da vítima agardan que ese veredicto sexa de culpabilidade ante as numerosas probas que os sinalan. Restos de sangue, tamén a localización do seu teléfono móvil e numerosas testemunhas. Onte o acusado Florian Rama declarábase inocente, dixo que non lembraba se ese día estivera en Salceda de Caselas, nin tampouco lembraba o nome do PAF, ás portas do cal sucederon os feitos. Tanto a Fiscalía como a acusación piden para él a pena máxima, 25 anos de cadea por asasinato con agravante de aleivosía e indemnizacións de máis de 300.000 euros pros familiares da vítima. Mentres tanto, a defensa pide a súa libre absolución.
A Policía Xudicial investiga o xefe da Policía Local de Teo. Tratan de averiguar se asinou as horas de servizo á comunidade impostas a un condenado por violencia de xénero sen que as realizara. Fontes municipais confirman que o xulgado investígao por suposta falsificación de documento público e encubrimento de condena. E en Almería hai 3 detidos por un tiroteo que deixou unha persoa tetrapléxica en 2024. Este é o momento en que o ocupante dunha motocicleta disparaba contra a vivenda da vítima. A Garda Civil investigou o ataque como un axuste de contas vencellado ao tráfico de drogas ata dar cos 3 sospeitosos. Tamén localizaron a pistola que se usou nese tiroteo. A colaboración da policía entre España e Marrocos permitiu desmantelar unha célula xihadista que operaba nos 2 países e deter os 3 integrantes. Un arrestárono nunha vivenda de Palma de Mallorca. Xa pasou máis veces, pero a imaxe non deixa de sorprender. Un coche quedou atrancado nunhas escaleiras do centro histórico de Ourense. E o máis curioso do caso é que conseguiron sacalo entre varias persoas, pois prácticamente a pulso. Pasaba por aquí, pola calle, vino aí no segundo peldaño das escaleiras, vin que había bastante xente mirando e tal, porque claro, é algo realmente sorprendente. Abraiados quedaron todos os que onte pola noite viron un turismo escaleiras abaixo na céntrica praza das Mercedes de Ourense. O coche chegaba ata esta liña, estaban as rodas dianteiras aquí apoiadas, e tamén tocaba co baixo no primeiro. Os ocupantes do coche chamaron o seguro, pero o guindastre tardaba en chegar e decidiron actuar pola súa conta. Entón empezaron a chamar, empezaron a vir portugueses e chegaron aquí como 8 ou 9, e empezaban a decir 2000 kilos, empuxámolo. Malia os riscos, eles seguiron co seu propósito. Levantaron en aire, le metieron una cosa debajo de la rueda para levantar el coche, y a la segunda, con los patinazos se levantó, lo consiguieron. Por sorte, a xogada rematou ben. Non é a primeira vez que un coche acaba trancado nas escaleiras das Mercedes. Unha persona de fora daqui, imagínome que puxo o GPS, o mandou por aquí. O GPS normalmente mándate para baixo, non te manda de frente. Eso eu creo que ese é un error da persona que baixou por aí, porque é casi imposible. A nós, o GPS deixanos claro que este camiño é só para peóns, pero sexa culpa ou non do seu navegador, unha aventura pasaron, afortunadamente, sen máis danos, cos baixos do coche. E un veciño de Tui tivo que ser rescatado polos bombeiros porque caeu dende unha altura duns 5 metros. Ten 86 anos e debido ao impacto contra o chan sufriu feridas graves nas pernas. O accidente ocorreu nunha terraza privada a que a familia non permitiu o acceso coa cámara. O ancián estaba realizando tarefas na parte superior. Nun momento dado perdeu o equilibrio e precipitouse ao baleiro. Caeu a un patio interior desde unha altura de case 5 metros. Acudiron en primeiro lugar os servizos médicos do 061 que puideron baixar ata o patio coa axuda dunha escaleira. De seguido chegaron os bombeiros, que inmovilizaron o ferido e argallaron o sistema para izalo en Padiola. Tiña os membros inferiores bastante danados e unha vez xa estaba inmobilizado e conseguimos colocar na padiola, fixemos un sistema cunha escaleira de colisa e cun sistema de cordas para izalo con seguridade e leválo cara a ambulancia. Os sanitarios non desbotan que o home de 86 anos sufrira unha lesión na cadeira previa á caída, o que motivou que perdera a verticalidade. En todo caso, as feridas sufridas no accidente son graves. Persoa maior, víase que cunha mobilidade un pouco reducida, e bueno, coa caída desde esa altura, ademais abaixo era hormigón, polo tanto non amortiguou nada. O home foi trasladado ao hospital onde permanece en observación. Tamén está ferida grave unha muller de 77 anos despois de sufrir o ataque dunha manda de 10 cans en Tomiño. Os animais botáronse a ela e deixárona medio inconsciente. Neste paseo de Vidancelle, na parroquia de Estás, en Tomiño, aquí foi o ataque dunha manda de cans pequenos que deixaron semi-inconsciente a unha veciña do lugar. Miña nai veo a pasear por esta zona e, bueno, cando se deu conta, pois nada, ela contou ata 8 cans e pouco máis se acorda, cando quiso darse conta estaba no chan e estaban os cans atacándoia.
A muller de 77 anos recibiu a alta hospitalaria, recupérase xa na súa casa moi pretiño do lugar onde foi o ataque. Sufriu mordeduras destes cans que continúan soltos. Foi un veciño que conseguiu que o ataque non fora máis grave. Tuvo a lucidez cando estaba no chan de xirarse por se boca abaixo e cubrirse a cabeza cos brazos. As principales mordeduras foron nos antebrazos e espalda. A familia presentou denuncia na Garda Civil que está a investigar o que pasou. Os veciños aseguran que os cans pertencen a unha vivenda, pero a súa propietaria di que non son seus. Me aparecen unos perros por la parte de atrás y a mí me dan pena y entonces a veces le echo de comer, ¿sabes? Pero yo no sé de quién son. Pouco antes deste ataque, houbo outros nesta mesma parroquia. A chavala que ten 18 anos ou así, os 10 cans, pois colleron, pumba. E non rascaron unha perniña. El veo aquí porque minutos antes o atacaran a el máis o fillo pequeno. A Policía Local asegura que polo menos 9 destes animais non teñen identificación, polo que serán trasladados ao centro do can na Armenteira, en Meis. E en Granollers, Barcelona, tiveron que activar unha alerta por accidente químico. O motivo foi o incendio nunha empresa de xestión de residuos que afecta 2 contedores de baterías de litio. O incendio, que non provocou feridos, queima desde primeiras horas da mañá 2 contedores industriais con 30 toneladas de baterías de litio dunha empresa de xestión de residuos de Granollers. Os contedores están situados no exterior da nave e xera unha importante columna de fume que ascende en vertical, polo que non se tomaron medidas de protección adicionais. Os traballadores das empresas lindeiras puideron reincorporarse aos seus postos, pero deberán manter pechadas as fiestras. Segundo os bombeiros, o incendio non se pode sufocar con auga polo perigo medioambiental que suporía e concentran os seus esforzos en evitar que se propague a outros elementos. Protección Civil activou a alerta por accidente químico na súa fase inicial. Como medida de precaución, a Policía Local pechou os accesos ao polígono industrial desta localidade barcelonesa. Ata o lugar desprazouse tamén a unidade de intervención en riscos tecnolóxicos dos bombeiros da Generalitat catalá. Por 7º día xa, a borrasca Terés segue complicando moito a vida nas Canarias. 5 illas están en alerta. Tenerife volve estar en aviso vermello esta madrugada porque hai precipitacións extremas previstas. A borrasca Terés está deixando unha forte pegada nas Canarias, tanto pola súa intensidade como pola súa extensión no tempo. Os intensos ballóns rexistrados en boa parte do arquipélago desde hai unha semana están cambiando ata a cor da auga do mar nas zonas onde desaugan os arrastres das riadas. O peor día foi este martes, con rexistros de ata 240 litros por metro cuadrado en 24 horas. La línea esa que se ve, más o menos, sí, unos 2 metros y algo de altura calculamos que subió. Ante o risco de inundacións polo rebordamento das presas, o Goberno insular decretou a situación de emerxencia en Tenerife e Gran Canaria e pediu a intervención da UME. A xestión desta situación excepcional faise especialmente complicada pola pouco predecible evolución da borrasca. Nas últimas horas volveu dar probas diso. No se inunda así desde hace 30 años. Nunca ha llegado tanto, Contábase que fose amainando definitivamente o martes pola tarde, pero ao cabo contra a noite volveuse a activar o aviso vermello en todo o norte de Tenerife. Na illa rexistráronse máis de 600 incidencias durante a noite, con inundacións en Puerto de la Cruz e outros concellos da zona, e tamén desprendementos que afectan sobre todo a rede viaria. Dende hoxe, ata novo aviso, están prohibidas as queimas de restos agrícolas ou forestais por parte dos particulares. Tómase esta medida por prevención polas condicións meteorolóxicas. A suspensión implica que non se van dar novas autorizacións e que os permisos que xa se concederon deixan de ter validez. Non se poden facer queimas. Unha hostaleira de Santiago denuncia ataques vandálicos contra varios aloxamentos turísticos na zona vella. A ela botáronlle silicona na porta e nas caixas das chaves e deixaron pechados os hóspedes no interior. A chamada duns clientes que quedaron pechados dentro do hostal alertou a propietaria. Alguén atacara o establecemento na noite do venres. Eu non entendía o motivo, como que non pode sair. Dice, non, a porta non nos abre, non podemos sair. Vimos correndo e realmente, pues, bueno, tiñamos silicona por toda a entrada da porta, os códigos estaban cheos de silicona e a porta chea de pegatinas que poñían turistas fora. Segundo denuncia, o seu non foi o único aloxamento que serviu de diana para os vándalos. Di que a silicona tamén apareceu noutros establecementos da zona de San Roque e Hortas nesa mesma madrugada. Eu mesma son a que fun avisando a moitos establecementos que me iba encontrando polo camiño mentres baixaba a Policía Nacional.
Explica que mesmo lle botaron o pegamento a un veciño que ten no portal un código similar ao das vivendas turísticas. Bueno, unha persona maior e ten un código, non ten porque perde as chaves, según conta, non? E a él tamén lle fixeron. Para Sheila, o peor non son os danos materiais, senón a experiencia desagradable pola que pasaron os hóspedes. Cre que están a pagar xustos por pecadores e defende que o seu hostal ten licenza dende 1980. Somos veciños da cidade, non somos grandes empresas, luchamos por traballar día a día, por darlle aos turistas unha cidade como se merece Santiago, e máis agora que cobramos a tasa turística. A policía está a investigar os feitos apoiada polas grabacións de videovixilancia. Mentres, no hostal xa volveron á normalidade agardando que nada semellante volva a suceder, sobre todo agora que comeza a temporada despois dun inverno frouxo. Mais aló da súa impresionante beleza, as bolboretas son un medidor do estado de saúde da natureza que nos rodea. Por iso é importante vixialas e protexelas. Levan no planeta 200 millóns de anos, pero cada vez hai menos. En Galicia hai identificadas 156 especies e algunha, como a arlequín, hai 2 décadas que se lle perdeu o rastro. En Galicia hai identificadas 156 especies de bolboretas e ao igual que sucede en Europa, cada vez hai menos. No 2014 empezou aquí un programa de seguimento para facer contaxes, porque con elas mídese o estado de saúde dos ecosistemas. Se algo malo está a acontecer, as bolboretas van ser as primeiras que o van a notar e, polo tanto, menos bolboretas xa podemos saber que algo malo está a acontecer e ao contrario. Porque todas as especies de lepidópteros están ligadas a determinadas plantas nutricionales e a determinados hábitats. Si os cambios son moi bruscos e as especies non logran adaptarse, pois tenden a desaparecer. Iso é o que pensan que lle está pasando a bolboreta arlequín. Levan 20 anos sen atopala nas illas Ons, un dos seus hábitats. E por iso que SOCEME, a sociedade que loita pola súa conservación, pide que se alguén ve algunha, que o comuniquen. Como agora estamos no seu período de voo, pois facemos un chamamento ás persoas que visiten a illa de Ons durante a Semana Santa, por exemplo, para que estén pendientes e nos acheguen as súas observacións. Se conseguimos ademais sacarlle unha foto, debemos enviala ao correo do Parque Natural ou da propia SOCEME. Para poder observalas e contalas, podemos disfrutar dun paseo de campo nun día soleado. Son animais preciosos e bueno, pois aprender deles é moi gratificante. Este é un paraíso para as bolboretas e para calquera outro insecto. A floración dos campos de Cieza, en Murcia, a estampa máis esperada da primavera. As tonalidades amarelas, lilas, rosas ou brancas danas as distintas árbores froiteiras, dende pexegueiros ata amendoeiras. Este espectáculo natural converte a comarca nun importante destino turístico por estas datas. E de volta a Galicia falamos desta primavera que acaba de comezar con este tempo primaveral que ven acompañado hoxe pois desas nubes máis baixas que están nese terzo máis norte, ese nordés que xa estábamos avisados que está con nós, que arrefría as temperaturas e aí temos esas máximas en Pontevedra desta hora dos 20 graus. E a máis provoca tamén esa forza 7 no litoral, aviso amarelo acompañado no litoral máis norte por estas ondas que superan os 4 metros de altura. En canto rematen os deportes, falamos máis do tempo. Os amantes das xoias teñen a partir de mañá unha cita na Fundación Barrié. Abre a maior exposición en España sobre a obra do xoieiro francés René Lalique, que foi o maior expoñente do Art Nouveau e o Art Deco. Presentan preto de 300 pezas, xunto con debuxos e outros obxetos como espellos e téxtiles. As xoias modernistas e Art Deco da Coruña casan moi ben cos cadros do pintor francés Matisse, que xa se poden ver en París nunha mostra coas últimas obras do artista. Matisse destacou polas súas colaxes de papel e por liderar os fobistas empeñados en darlle todo o protagonismo á cor. Se aínda buscan destino para unha escapada de última hora en Semana Santa, sempre, como a Bogart, lles quedará París e Matisse. Boa tarde.